neste primeiro tramo do ano 2018 dos 12.157. Estamos a falar, creo que, de un pouco por cento. Neste caso, o dato porcentual non supera o 1,3% en términos absolutos e a media é de 1,27%. É dicir, e o quero dicir claramente, que o 98,73% dos conductores controlados tiñan adecuada a súa conducción ás características e conducción e condicións da vía, a sinalización e a normativa establecida. Explicarei despois polo miúdo este informe moito máis detallado o término desta rolda de prensa e ademais se lles facilitará tamén, como son dato tras dato tras dato, pois se lle facilitará tamén precisamente se así o desexa o mesmo. Comenzamos en máis dilación polos asuntos de abogacía consistorial, que foron 5 en total. Por un lado, 2